Novo Vigo Vello tivo unha boa acollida na cidade que lle dá nome a este documental. Na estrea estiveron o director da cinta Eduardo Rollant e o produtor Antón Reixa, ademais dos actores Antela Cite, Fran Peleteiro e das testemuñas dos veciños e veciñas do Casco Vello. A cinta conta cunha participación de gran altura. Pero parecen unhas iniciativas máis interesantes que arquitectónicamente falando e a nivel social que vexo en Galicia neste momento, sinceramente, porque creo que os cascos históricos das cidades hai que recuperalos porque son parte da memoria de calquera cidade. Neste caso en Vigo, pois, bueno, creo que ten aí un especial significado. O tenente de alcalde de Vigo, que foi o promotor do documental, amosouse satisfeito cos cambios que se están a producir nesta parte histórica da cidade. Temos a obriga e a responsabilidade de facer que as cousas pequenas, de facer que a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas sea o máis importante para nós. E ese foi o obxectivo cando iniciamos dentro do Goberno Municipal a transformación do Casco Vello. Non podía ser que o noso lugar emblemático donde naceu Vigo, porque, como ben decía unha das protagonistas, todo demais foi engadido, non podíamos permitir que seguira en este espacio de abandono e en esta época de deterioro. Novo Vigo Vello percorrerá agora distintos concursos e festivais para darse a coñecer.